Bos días, somos André, Marcos, Fernando e Tristán do Carto de Soa. Estamos aquí con Simón do Club de Petanca e con José Luis. Imos facer unhas pequenas preguntas acerca da petanca do barrio de Colla. Entón, primeiro, queríamos saber cales son as orixes desta asociación e como é a historia. Como a nosa historia, vimos de outro grupo que pertenecía a Zona de Teis. Nos formamos aquí no barrio de Colla no ano 1988, en enero. Empezamos formándonos na calle Mondariz, despois da calle Mondariz, como por problemas que ali tiña que non nos deixaron formar unhas canchas, pois faláramos daquela co concellal Arca, moi conocido. Nos cedeu estas canchas aquí, nos preparou estas canchas e máis o local social. O local social e as canchas pertenecen ao Concello. Pero fomos fundados no ano 1988. Como vedes a petanca agora nas novas xeraciones? Bueno, complicado polo feito que comentábamos antes, o sea, non hai implicación por parte das, entre comillas, institucións, deporte escolar, Xunta de Galicia, se queres, e intentar implementar ou incorporar a petanca dentro de un deporte cotidiano. Isto en outros sitios, como en Francia, está mucho máis instaurado e a xente dende moi nova pois xa practica petanca. Aquí está moi complicado, como non sea por a familiaridade que ti tes con algún xogador ou con alguén ou algún amigo que practica. É moi difícil que a día de hoxe se incorpore a xente porque lle costa, non por descoñecemento ou polo que sexa, lle costa implicarse no deporte ou no xogo da petanca. E dende cando xogas a petanca? Eu xa levo uns meus anos desde máis ben de mozo e de levar sobre somos 60 anos, eu calculo 60 anos, mesmo 58, 59, 60 anos, pero claro, me entrou tamén o bichito deste de querer participar, de facer convivencia con as demais xente, aqueles momentos agradables. Home, a todos nos gusta participar e nos gusta ganar, pero ao mesmo tempo pois fai un compañerismo agradable con todos os demais rivales ou compañeiros de outros clubes, porque aquí en realidad chegamos a ser pois máis de 50 clubes aquí na zona de Vigo. Creas ou non, pois tratamos de moita xente convivindo, moita amistades, e o que hai, facendo moita convivencia con os demais equipos e con os mesmos xogadores. Que é o que máis vos trae da petanca, do xogo en sí? Vale, eu diría que dentro da petanca hai dous condicionamentos diferentes. Por un lado está, como podes ver, o feito de compartir un rato dentro do xogo con certas persoas que ao mellor nin fora de aquí non estaríamos xuntos para nada e que compartimos durante un bo rato, bueno, pues un tempo agradable. E por outro lado está a competitividade que temos como algo natural do ser humano. Entonces eso está moi ben como xogo, é moi divertido. Parece que é unha cousa sincera, pero realmente ten moitas posibilidades e me gustaría que a xente se involucrara un poquinho nisto porque é un xogo moi divertido. Como se lle pode dar máis visibilidade á petanca? Ben, eu penso que este debería ser un problema dende a base. O sea, eu coido que o mellor sería intentar que dende o deporte escolar e intentar implantar aos cativos dende nenos para que se involucraran un poquinho máis nisto. Eu penso que entre eso intentar informar nos colexios ou nos centros que non todo é fútbol, ainda que nos guste o fútbol, pero ten que haber máis cousas que o simple feito de que xoguemos só o fútbol. Entonces, pois eso, intentar dentro do deporte escolar visualizar máis o deporte da petanca. É a mellor maneira. Xoga tanto a petanca en Colla, que opinades da evolución do barrio? Se xoga a petanca en Colla porque
Aquí temos a suerte de que nos fixeron unhas canchas aquí a varios clubes que estamos aquí na zona de Colla, en a cual están ao aire libre. Entón sempre chama un pouco, é como cando estás tratando de mirar un partido de balonmano, se era un campo aberto, un sitio aberto, pois sempre evoluciona un pouco máis, sempre a xente vai arraigándose un poquinho tal. Entón, claro, pouco a pouco a xente ven, se mira que está xogando, e empeza a gustar, e deixamos unhas golas e tal, e a xente pois vai entrando na petanca. E a evolución do barrio, é o que estou vivindo aquí xa fai, vin no ano 74, pois foi un mil por 10, por dicir algo, do que era Colla cando vimos pa aquí, o que hoxe en Colla evolucionou mil, para ben evolucionou moitísimo, en la cual temos que agradecerle ás autoridades locales que foron erradicando tamén un poquinho eles o problema que había aquí na zona de Colla. Como le va desa colaboración con outras asociacións de petanca? Moi ben, se digo, en materia de petanca, de convivencia, de participación, e todo, cada club pues antes se fan trofeos. Nos aquí organizamos tamén durante 30 e tantos anos o trofeo Reconquista de Vigo. Entón iso, claro, invitas a todos os clubs. Iso está facendo unha convivencia, está facendo unha xuntanza entre todos, na cual che veñen a xogar a ti aquí, o mellor, aquí hai días que había pois 8 campos xogando a petanca, 8 campos por 6 personas, son 48 horas, o sea, personas xogando, e iso, queres ou non, fai algo de que ti teñas empezar a coller amistad coa xente, e xe digo, a convivencia que temos entre todos os clubes de Vigo de petanca é moi boa, non hai problema. Vai haber algún roce con algún xogador en concreto, pero coas entidades non hai roce ningún. Moitas grazas por vosso tempo, se queredes comentar calquera cousa. Bueno, yo simplemente me gustaría que esto sirviese pues un poco para, ya que estamos hablando del barrio de Colla, para visualizar un poco lo que es el deporte de la petanca y que más gente se pueda, pues bueno, implicar en este tema. Muchas gracias por todo.